Nada, pues contento que saia de aí, é que non se pode facer homenaxes como iba moita xente a facerlle homenaxes ou a rezarlle, que pareceme ben que o enterren e que vai a súa familia, é que unha debe velar. A mí a eso non me dá igual, ni fu ni fa, entiéndeme, tanto me dá. Que me parece ben. Por qué? Bueno, porque sufrí moita xente. Bueno, a opinión é que xa tiña que estar donde dicen que tiña que estar, o sea que levan aí un ano e pico falando do tema, e nada máis. Tampouco pintaba moito en el Valle dos Caídos, Franco. Bueno, pues, eu creo que se excusaba todo isto, que era mellor haber deixado a cousa como estaba, porque non está a cousa para andar gastando cuartos, así de sinxelo. Eso, ese señor, enterraron aí, e aí é un sitio de onde a xente vai, se o que quer ir a velo vai no ver, o que non quer ir a velo, pois, pues, olle, o resto é fumo, unha cortina de fumo, pois, pues, olle, a parte, casualmente, cando hai elección, sempre sacan o Franco, ou depois sacarán a muller de Franco, eso non, esa é a historia, nos contra a historia non podemos, eso é un ditador, punto, nada máis. Estupendo. Que pena que non fora antes.